Conta a lenda que na furna de San Xián ou do Galo, da que xa fai mención que realdao na xeografía do reino, un pescador de cana, desexoso de saber ata onde chegaba a profundidade da cova, foi provisto dun galo ao que lle amarrou un fío longo nunha das súas patas. Mas, ao pouco de ser lanzado ao interior, o animaliño rompeu o cordel, feito que frustraría nos seus propósitos ao curioso pescador. Xúlguese da súa sorpresa cando este lle dixeron, dalí a uns días, que o galo saíra uns 2 kilómetros máis aló da entrada da furna, nun lugar da parroquia de Barrañán ao que lle chaman desde aquel entón o galo, despois de atravesar interiormente o monte e o outeiro que existen no devandito lugar. Outra lenda, que segundo o Carrealdao se remonta a tempos prehistóricos, fala de que un galo entrou na furna e, monte arriba, non parou de subir ata que saiu á luz nunha fonte que había nun lugar que, desde entón, se denomina o galo. A fonte está situada moi preto do castro do Castelo de Lañas, o mesmo no que mora a galiña dos Pitos de Ouro.